se ven por diante esta tarde. Deu vos tempo a comer? Sí, máis menos. Bueno, pois agardo que así o fixeran porque a tarde ven cargadiña de música de vento. Efectivamente, así que, se lles parece, alixeirame, botar unha bronca. Sei que falo un pouco, como dixeron. Deixenme darles oficialmente a benvida a esta terceira edición do concurso de canto en percusión tradicional da Asociación Cultural Retranqueiros de Ames. Aplausos. Benvidas e benvidos a todos os que nos acompañaron dende primeira hora da mañán e tamén a todos aqueles que se incorporan nesta quenda de tarde. Eu estou segura de que esta tarde vainos a deixar a todos coa boca aberta. Porque nós temos che de todo, como en botica, que dicían o Leal. Certo, pero esta tarde veremos o talento dos pequenos da categoría A, a ilusión de quen comeza a amar o noso folclore galego, e tamén a profesionalidade das pandereteiras da categoría C, a MotoGP do folclore, a primeira división do tradicional, chamo como queiras. Así é, se pola mañán estivo difícil iso de repartir os premios aos mellores da categoría, estamos segurísimos de que esta tarde tampouco lle imos por sinxelo aos señores do xurado. Bueno, Raquel, desta volta non leremos as bases, porque sempre se facían un pouco pesadas, así que poden acceder a elas se teñen algunha dúbida a través dos códigos QR dos laterais. Algo que aforramos. O que non aforraremos é do que teremos que falar un chisco é do noso xurado de hoxe. Bueno, e falabas dos meus chistes pola mañá. Empezamos por Chisco Feijóo, cantante, percusionista tradicional, bailador, coreógrafo, foi mestre da ETRAD, Escola Municipal de Vigo de Música Folk Tradicional, e foi coordinador da sección de canto da Orquesta Folk de Galicia Son de Seu. Compartiu escenario proxectos tamén con outros artistas como Tanxugueiras, Mercedes Peón, Kepa Junquera, Carlos Núñez ou Xosé Manuel Budiño, entre outros. Sí, tamén. Que diredes, Borja Tangana fai tradi? Pois fai outras cousas, pero fai cousas moi guai. Ten sido un gran recuperador da tradición oral galega ao longo de toda a súa xeografía durante os últimos 30 anos. Seguimos con Alba Faro Barros, educadora e psicopedagoga, cursa estudos de canto tradicional na Escola de Música ETRAD de Vigo e forma parte da Orquesta Folk Son de Seu, compiladora e mestra de canto e percusión tradicional en diversas asociacións da provincia de Pontevedra e Ourense. Desde hai 2 décadas, ten colaborado nos últimos anos en proxectos musicais de artistas consagrados que todos coñecemos. E rematamos, pois, con Ismael Carcedo, un home vinculado ao mundo tradicional dende ben pequeno. Formou parte de grupos de música e baile tradicional como o Filandón das Nogais, a Brente, Xacarandaina na Coruña ou Antaruxas e Sorteiros da Fonsagrada. Na actualidade imparte aulas pola zona da montaña lucense, Lugo e Ponferrada. Sabemos que ser xurado non é sinxelo, pero tamén estamos segurísimos de que traemos do bo o mellor e que eles van a poñer todos os seus coñecementos e arte en xulgar do mellor xeito os nosos participantes para dar a coñecer os gañadores desta tarde. Lembramoslle tamén que este ano volvemos a ter o premio a través dos códigos QR, o voto popular, que entre todos os grupos que actúen nesta quenda de tarde, vostedes terán nas súas mans a decisión acerca de que grupo merece levar este premio tan xeitosiño e valorado, porque ao final é tamén un premio ao grupo máis querido polo público. Así que estean moi atentos porque cando acaben de actuar todos os grupos que hoxe entran en concurso diremosles que xa están abertas as votacións como en Eurovisión e xa podería avisaremos vos no momento no que podades acceder ao QR, xa hai algún mirando de ai, é que me sentei no medio e non accedín ao QR. Bueno, entre canción e canción, algén lo pasará, podedes lanzar o móvil, non vos preocupedes. E André, o noso ingeniero informático, vai por poñer tamén na pantalla, o sea que se algún teléfono ten Zoom, pois tamén o ides a poder coller. Bueno, que? Vamos xa, que non dicen que son unha lareta. Ben, pois entonces comezamos xa coa primeira categoría da tarde, a categoría A, na que participan nenos de idades comprendidas entre os 6 e os 11 anos. Eles xa foron picados polo gusaniño do folclore e pouco a pouco comezan a perfeccionar a súa técnica para, co tempo, convertirse en auténticos artistas. Comezamos entón co primeiro grupo, que son as Rebeldes do Valadouro, que é a Asociación Cultural Amadolar, que nos interpretarán cantares de Pardal Longas.
Fornelos de Montes. Forte aplauso. Primeira proba superada, xa avanzaron os nervios de ter que ser os que abran a sesión da tarde, así que continuamos agora coas titiriteiras da Asociación Cultural Folclórica Tarambainas, que nos traen Cantares dos Ancares, de Pereda de Ancares e Candín, no Val de Ancares. Un aplauso forte para elas. Viva y reviva, y el cura
Seguimos cos roquiños da Asociación Cultural A Baladeiras, que nos interpretarán co canto Muiñeira e Pateado de Cabaleiros, Tordoia, A Coruña. Forte aplauso. E chega agora a quenda das
Chacancelas, da Asociación Cultural Soalleira, que nos traen e interpretan Cantares de Vitoria Barreiro de Santa María de Cons, en Mourente, Pontevedra. Aplauso grande.
Cacheira o grupo F da Escola da Asociación Folclórica Cantigas e Agariños, que nos interpretará a Xota, Moñeira e Mazurca de Castro, por Carey. Forte aplauso. E seguimos agora co grupo B da Asociación Cultural Rosalía de Castro de Cacheiras, da Asociación Cultural Rosalía de Castro de Cacheiras, que nos interpretan Agarrado, Jota e Paso Doble de Pigarzos, Xesta a Lama. Un forte aplauso. Concha del alma, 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 concha del alma
Chegan agora Rechouchías de Lourenzá, da Asociación Cultural Osorio Gutiérrez, que nos interpretarán a Rubada de Pigarzos, a Lama. E continuamos agora coa Escola de Pandeireta Peix de Os, da Asociación Cultural Peix de Os, que nos traen a Rolo, Xota, Boiñeira e Tango de Ural, de Lourenzá, Santo Tomé de Lourenzá. Aplauso forte para eles.
a quenda de A Escoliña, da Asociación Cultural Folclórica Tarambainas, que nos interpretarán Cantares de Silván Coristanco. Eu creo que hoxe batimos o récord de número de cadeiras postas dun único grupo e xa vos adianto que non vai ser este. Olliño.
Imos agora co 10º grupo desta categoría, é o grupo Tremeluz, da Asociación Cultural Agrocobo de Esteiro, e traennos os Cantares de Grixoa, aquí de Santiago de Compostela, ben pretiño. Ide contando, a ver se... Despois pregúntovos cal credes que foi o grupo que máis componentes trouxo. A ver quen acerta. Vale? Eu xa só vos digo que xuntar a tantos e que fajan a vez xa me parece moito ben. Listos, pois? Pois nada, aplauso forte para eles.
E a quenda do grupo é da Escola da Asociación Folclórica Cantigas e Agarimos, que nos interpretarán o maneo a Muiñeira e Agarrado de Verdillo Carballo.
E desta volta imos a escoitar os macacos de Lourenza da Asociación Cultural Osorio Gutiérrez cos seus cantares da Espiñareda de Ancares Candín. Forte aplauso para eles.
Rianxeiras da Asociación de Música e Baile Tradicional Val de Roda, que nos cantarán cantares de Aboal, Mondariz.
é a quenda agora do grupo Pedradán, das Escolas de Baile e Música Tradicional de Bugallido, que nos interpretarán Xota e Muiñeira de Liñares, Avión, Ourense. Aplauso forte para eles.
xornalistas da Asociación Cultural Xacarandaina, que nos interpretarán Cantares de Sabaceta, en Bazar, Santa Comba. E rematamos esta categoría co derradeiro grupo. En este caso son as Moreniñas da Asociación de Música e Baile Tradicional Vai de Roda, da Asociación de Música e Baile Tradicional Vai de Roda, que nos traen Cantares do Pereiro, de Pereiro, a Mezquita.
Forte aplauso para eles. Que tal vai o xurado? Ben? Todo ben? Que xente boa vos traemos, Pois agarrai-vos que veñen curvas. Perdemos moito xurado. E agora que facemos? Habrá que sustituir? Agardamos por ele? Agardaremos. Bueno, que tal? Ben, non? Os rapaciños maravillosos. Que vos mirai? De 6 a 11 anos. E tocan xa? Me caches como tocan. Os do xurado van caendo como a moscas. Que pasaralles a revés? Xa moito calor. Alba, quedas como única responsable. Non hai xente como a ti, miña nena. Xente má.
entre categoría e categoría é guai que haxa este tránsito de xente para que todos poidan ver os seus seres queridos que hoxe están aquí en riba do escenario. Efectivamente, se alguén quere salir ou alguén quere entrar, pois que este é o momento, non? É un momento ideal. E as pequerrechas que xa actuaron, que ahora queren disfrutar das maiores, verdad? Pues, que busquen un oquiño por aquí, facede o escenario, non, o graderío vosso. Apretai-vos onde queirades, sodes benvidas. Mirades a precio do salto tamén. E xa facemos a búsqueda do membro do xurado perdido. Como os ovos de Pascua, e que non encontren de precio. Sí, encanta. Pois nada, haxe unha tarde solleira. Sabedes que viñeron os da tele? Imos a mirar. Hoxe estiveron aquí os compañeiros da televisión de Galicia. Eu asumo, así, a miña experiencia dame, que igual hoxe, ás 8:30, creo que comeza o telexornal Serán, cual salimos. Así que, cando saiades de aquí, que será 20 minutillos antes das 8:30, non, agardose xa antes, pois estaría fantástico que xerades a tele, porque igual salides, hai que verse. Non vai a ser que saia un e se teña que enterar polo veciño. Iso pasa moito, tú sabes, Martín. Cando un sale na tele, sobre todo pasa cando estás en directo. Tú estás en directo na televisión e empezas a sonar o teléfono. E a tua veciña que che dice: Maruxa, non te vendo na tele. E tú, xa o sei, miña nena, estou aquí, xa o sei. Pero ela avísate, por se non te daches conta. Por eso é moi importante, se vos entrevistan algunha vez da tele, poñer o teléfono en silencio. Mira que andan por aí, Raquel. Apareceron de volta. Está ben, porque así xa non nos temos que poner. Non pagamos rescate por eso. Aquí xa damos comezo a categoría C. Podemos dar comezo a categoría C? Pois si, damos comezo a categoría C. A MotoGP do Folclore, a primeira división da tradición. Sí, a Champions League. Entendémolo, Martín, entendémolo. Pero ainda así, non che vou mentir, creo que tes razón. Por qué? Porque esta categoría vai a ser un cúmulo de artistas un tras outro. Van nos deixar moi bo sabor de boca para pechar, eu creo que do mellor xeito, esta xornada increíble. Bueno, pois non tardemos máis. Vale, o nivel está asegurado. Dixeche xa de que anos a que anos iba isto? De 17 anos en diante. E que maior de idade, non? Aquí xa hai nivel máis nivel. Isto tamén se lle poden pedir responsabilidades, porque non dices nada, pero esta xente que mirades. Moi ben, dalle entón. Pois comezamos con as do medio da Asociación Cultural Punteirolo, que interpretarán Cantares de Silván, con Estampa, Coruña. Aplauso forte para elas.
ben, porque o seguinte grupo chamase Tres Pés pa un Banco, da Asociación Musical Mediarea, que nos traen Jota, Muñeira, Dous Pasos, Agarrado e Valse de Petán, de Outeiro, Petán, a Cañiza. Forte aplauso.
Chegan agora Tarambainas, da Asociación Cultural Folclórica Tarambainas, que interpretarán cantares de mazaricos, coiro e arcos. Nombre de Dios la primera y de cantar la segunda.
É o momento agora das pandereteiras de Agrocobo, da Asociación Cultural Agrocobo de Esteiro, que nos traen os cantares do Mato, Santa Comba. Que
seguintes en actuar serán Arrancaxesta, da Asociación Cultural Santa Columba de Ribadelouro, que interpretarán Cantares de Inés de Naipes, e os netos, Donis Cervantes.
con este grupo chegamos a metade desta categoría e a quenda agora das pandereteiras da Asociación Cultural Rosalía de Castro de Cacheiras, da Asociación Cultural Rosalía de Castro de Cacheiras, que nos traen Ronda da Mezquita, Jota de Bande e Muiñeira de Vilaseca de Trasmiras, Ourense. Forte aplauso.
Chegan agora barulleiras das asociacións folclóricas Antieguiños de Boimoto, que interpretarán Jota, Muñeira e Rumba do Furriolo, San Martiño de Berrero, a bola. Arranjar muller,
acceder á actuación. Pois nada, vayan sentando, vayan sentando. E agora, para a entrada no escenario, o seguinte grupo. En este caso, serán as Latriqueiras, da Asociación Cultural Folclórica O Fiadeiro, da Asociación Cultural Folclórica O Fiadeiro, que interpretarán Cantares de San Salvador, Santa Comba. Aplauso grande para elas.
a quenda de Xabreiro, da Asociación Cultural Soalleira, que interpretarán Cantares de Botán, Lalín Pontevedra. Imos agora co grupo B da Escola da Asociación Folclórica Cantigas e Agarimos, da Asociación Folclórica Cantigas e Agarimos, que nos interpretarán Muiñeira, Xota e Rumba de Traba. De Traba, Laxe. Forte aplauso.
Agora chegan Ferriñas Bravas, da Asociación Cultural Folclórica O Fiadeiro, que interpretarán Cantares de María Lado Piñeiro, Caldebarcos, Carnota.
chegamos ao último grupo da última categoría, co cal xa estamos vislumbrando un pouquiño da fin da xornada, que nos dá moita mágoa, pero asumo que algúns estaredes cansados. Iso sí, non podedes estar cansados para aplaudirlle a xente que chega agora. Elas son Lina e Lola, da Asociación Cultural Peix de Os, e traennos a muiñeira, pateado, pasodobre e tango de parada, de Ordes. Parada. Forte aplauso. María, la niña te
estar diante de tanta xente, eu creo que todos merecerían. Bueno, tantos non creo que haxa, non? Pero hoxe repartiremos algún e algún especial. Sí, algo moi especial. André, pensei que me ibas a mandar unha mensaxe, pero desta acordei antes de ir. Lembranse do que falamos ao comezo da sesión? Esta tarde, ou igual que fixemos pola mañá, ademais dos premios que otorga o xurado, mira, xa os veixo aí, moi ben, imos a otorgar o premio do público, o voto popular. Bueno, digo imos xeralizar, porque realmente facedelo vos. Nós non votamos. Pois iso, e ademais non te esquezas, Raquel, que este ano repetimos unha novidade do ano pasado, foi todo un éxito. Xa tivemos unha sesión pola mañá e esta vez repetimos bingo. Mira, aí xa teñen cartón. Vale, entón, seguro que vistedes algúns dos meus compañeiros vendendo cartóns de bingo. Se non os vistedes, voulle pedir a algún dos meus compañeiros que igual me escoitan por aí atrás que se vayan achegando para vender os cartóns. Creo que tens unha mensaxe. Grazas, André. Vale, quiño. Entón, bingo, aí ven a presa. Entón, non me fajades trampa. Os cartóns de pola tarde son de cor laranja. Non vayades de correchas a pregar un cartón verde da mañá a ver se non la colades. Hasta aí o euro pola tarde tamén. Non crees que deberíamos poñer unha tómbola? A presa ten madeira. Bueno, entón, para todos os que están levantando a man e os que non a levantaron ainda, deixa que vexan o QR, da xente sacando de foto co QR. O cartón, un cartón, €1. Moneda de €2, levades 2 cartóns. Que non tendes menos con un billete de 5 cartóns que dan as voltas que non deixen, vale? Pensai que todos os cartos invertidos son para que o ano que ven teñamos un concurso igual de bonitiño. Así que nada, rascai un pouquinho o peto e aproveitade que ímos a pasar ben e lembrade que ao final isto é unha maneira de estar entretidos e de levar algún que outro premio de sorpresa, porque de volta algo que ao final tradicional será seguro. Así é, entón temos como sorpresa, porque a nós este todo non nos din nada. Para que non lo volvemos, que saben ben que se cuidáramos levaríamos. Que tal, mozas? Pasástelo ben? Sí? Tendes algún cartón de bingo? Non? Non ides comprar ningún? Pues que... por aí teñe. Bueno, pues entonces, si ten algunha de preto, botades unha man. Cando cantemos os números para que non se lle pase ningún. Vale? Non hai línea. Repetimos igual que pola mañá. Non hai línea. Aquí imos con todo. O bingo completo. Para que lle veras un premiado. Ai, que ben que abrir un poquinho as Sí, non sei vos, pero eu xa estou un pouco bafada, porque claro, hoxe debían pensar que chovía, e fixeron esta maravillosa capa, que para chovía. Chovía non hai, eu teño un calor que me morro, pero me deixan sacar, porque hai que lucila, claro, porque este traxe antigo. De feito, o non se digo ben, senón igual despois Pablo, que é un experto noso en investigar a presi, igual me corrixe, pero hoxe ademais estou estreando o que lle chaman un refaixo de bolsa, que é isto que parece unha saia, pero non é saia, e que é antigo, e tamén hai moi pouquiños. A verdade é que isto é unha reliquia, así que eu dou grazas de que podamos lucirlo casi de bonita. A verdade é que é todo un placer que as asociacións como a nosa e como todas as que participan hoxe aquí se fagan unha jugar tan xeitosa que podemos gozar unha chea de versións diferentes do traxe tradicional. Bueno, como imos co bingo? Non sei, mira, por aí Marta ainda ten cartón, Paula tamén. Venga, chicas, a vender, que me lo quitan de las manos. Que eu dicía, a tómbola. Veña, últimos cartóns, despois non digades que non vos lo avisamos. Sen cartón non hai premio. Nuria, rascache no bolsillo. Que non tes carta? Fainos un bizu. Venga, un bizu. Por favor, non te vos paso. Verde vergonza. Non pode salir da casa sin cuartos, Nuria.
ten 5 veces máis de posibilidades de levar o premio. Eu non lo pensaría. É matemática pura. Por arriba tamén se están vendendo cartóns. Hola, Fondo Norte. Hola, os de arriba. Tedes cartóns? Sí. Sí. Ben, así me gusta. No, falta algún, me cacho. Faltamos a feria. Ai, que caloriña. Bueno. Ai, a casa. André. André, podemos abrir televoto? Venga, que nos queda. Xa votastes? André xa abriu, vale. Confírmanme, grazas amiga, que o televoto xa está aberto. Entón, ese voto do xurado popular, tende xa o vosso favorito? Tendelo claro? Sí, seguro, non queredes cambiar? Non? Non cambiades? Bueno, lembrademos que é o tempo xusto. Entón, o tempo que pagamos o bingo vai estar aberto. En canto saigamos con xurado de Rivera, cortamos e que gane ganou. Os de votos tivemos pola mañá. Andrés, dicirme a xente que votou pola mañá? A ver, deixen unha mensagina. Non me diz de agora. Máis de 1000 persoas. A ver, dentro das distintas usar o teléfono. Vale. Ya vas. Ahí está, non tiñas actualizado. Non te preocupes. Aquí, quenda de tarde. Todos tenemos bingo. Última oportunidad. Ahí, clica no enlace. Tenemos. Sí, a la de una. Lola. Ay, Lola. Lola, veña que tens que levar outro premio hoxe, Lola, falei de ti na tele. Que saibas eso, Falei de ti na tele, Lola. Díxemolo antes, verdad? Igual os que estaban fora non se enteraron. Seguro que Cantas os partidas hai? Pois unha, non? todo depende do que tarde o xurado de liberar. Así é. Todos, o primeiro que saia. E vai tachando que os números como a todas. No, solo 20. Bueno, eso, como os dicía hai un anaco, que creo que o dixe, estiveron por aquí uns compañeiros da Televisión de Galicia. Que de feito creo que algunha das pequenas falou con eles. Así que esta noitiña, un poquinho despois de sair de aquí, temos que todos poñer a Televisión de Galicia para ver se nos podemos ver. Sempre está de verse. E se non, sempre... Moitos estarán de camiño, non? A súa casa. Pero tú sabes que ahora as tecnologías se poden ver mejor. A través do YouTube. Hombre, claro, a Televisión de Galicia ten unha emisión en directo. Pois por ali xa podes seguir. De ver. Como que busca non, pero... O que conduzca de camino a casa que non poña. Bueno, Presi, como vas? Sigue vendendo. Ela é vender. Claro, vendemos a moto, estuveramos aquí os dous e caemos. Picamos outro ano máis. Ai, Dios. Hecho que vive unha nequiña deixa, vale? Que digáis. Imos a hacer como pola mañá, non sei pola mañá. Conto cheo, vale. Pero que digo. Que cobramos moito pola entrada, será sinvergüenza. Ai, Dios me libre. Este ano, eu, como pregunto, non hai bingo físico. Efectivamente. Estamos. Conta atrás. Andrés, dale al play. Vale. Este ano non hai bingo físicos, que estiveste despoñando pola mañá lembrarémelo. André, o noso enxeñeiro informático que é maravilloso, vai nos a poñer un bingo que saca números aleatoriamente. Nos imos volos cantando, pero que os deixarades as gafas de lonxe na casa, cantamos en tamén. Non te preocupes, eu sei. Tú sei da miña dulce voz. Vale. Entón, imos los cantando, vale, atentos. De todas formas quedan sempre na pantalla, aí de los ver. Na pantalla aí de los ver que van a quedar marcados, cal non ten pérdida, vale? Estamos? Lanzamos, pues sí. André, dalle ao play. 23, 2, 3. 67, 6, 7.
79. 79. 79. 17. 17. 17. Empezaron a perder os números. 7. 7. 7. 44. 44. 4. 4. 71. 71. 7. 1. 15. 15. 1. 5. 21. 21. 2. 1. 62. 62. 6. 2. 9. 9. 9. 38. 38. 3. 8. Non podo perder o número 3. 78. 78. 7. 8. 61. 61. 6. 1. 11. 11. 1. 1. 66. 66. 6. 6. 72. 72. 7. 2. Non teñas ese, non? 85. 85. 8. 5. 83. 83. 8. 3. 55. 55. 5. 5. Non hai línea. O bingo, todo o bingo. 28. 28. 2. 8. 82. 82. 8. 2. Ai, nervios. 33. 33. 3. 3. 88. 88. 8. 8. 75. 75. 7. 5. 59. 59. 5. 9. 76. 76. 7. 6. Mira, premio non le va. Pero risas todas. Tan que entretenidas. 26. 26. 2. 6. 54. 54. 5. 4. 10. 10. 1. 0. Al palo, 43. 43. 4. 3. 30. 30. 3. 0. Xa só quedan os teus, amiga. Tú dalle, sigue intentando. 63. 6. 3. 19. 19. 1. 9. 29. 29. 2. 9. 20. 20. 2. 0.
42. 42, 4, 2. Por favor, pago porque fagas eso con todo o mundo. 50. 50, 5, 0. 60. 60, 6, 0. 36. 36, 3, 6. 32. 32, 3, 2. Non podemos facer máis. O número do medio, vai ao azar. 40. 40, 4, 0. Como vai a cousa? 8, 8. 73. 73, 7, 3. 48. 48, 4, 8. 45. 45, 4, 5. 47. 47, 4, 7. 49. 49, 4, 9. Quedamos 2, 40, se tiñas as 16. 16, 1, 6. 39. 39, 3, 9. 70. 70, 7, 0. 84. 84, 8, 4. Veña, que aquí por diante están remontando, 27. 27, 2, 7. 74. 74, 7, 4. Canto che queda? 87. 87, 8, 7. 46. 46, 4, 6. 41. 41, 4, 1. 3. 3, 3, 3. 89. 89, 8, 9. 34. 34, 3, 4. 56. 56, 5, 6. Estás facendo de robar, Sí. 4. 4, 4, 4. 64. 64, 6, 4. 68. Por favor, pedimos que suba a Graciana. Amiga, es que, hombre, a ver, si lo subes no hay regalo, ya te lo voy contando, Vale, comprobar. vale, vamos a comprobar. Levantar. ¿Cómo? É que despois, como perderán o premio por rompelos? Alma de cántaro. Vamos allá. 4, correcto. 15, correcto. 20, 28, 34, 42, 46, 50, 54, 67, 68, 73, 74, 82, 87. Bingo correcto. Bingo a esta maravillosa Graciana e a súa representante que se chama Sofía. Vas a levar Unha
baño de cama Rosy de Condío. Bravo, aplauso grande que vai por la paz para casa. Enseña, enseña, que luzca. Cosa bonita. Abre, nena, abre. Que te lo vean, no nos quiten de las manos. Mira. O próximo concurso ves con ela, ¿vale? Que te apoyan. Vale. Entonces, ¿queréis otro bingo? Y ahora, por desgraciados que non temos los numeritos, hai que comprar outro chile. Os demais, alguén quere algún máis? Si lle podedes dar para arriba, vale. Se nos rompestedes non, porque non podo comprobar que eran os propios. Subide esto para arriba, que eran pestañicas que se pueden subir. Alguén quere algún Por cierto, bingo bueno, máis? este nada que sea o propio, deixate estar. Este foi o fallador que damos con él. Queredes comprar algún máis? Algún máis a unha? Arriba quere. Arriba, por favor. Recordemos que se multiplican as posibilidades. Cantos máis boletos, máis posibilidades de gañar. Dous boletos o doble de posibilidades. Querida amiga. Hola, amiga gañadora. Cantos boletos tiñas ti? 3. Boletos, ganou con 3, os que tuverades menos de 3, tiñades menos posibilidades que esta chiquilla. Da igual, con 3. Ya está, gastáis 3 euros. A Presi marchou vender por aí. Ai, miña nena, no peto de hoxe non teño boleto, pero está a Presi. Aquí está. O chico foi culpa boletos aquí hoxe. Bingo. Non me entraba na factoría. El cartón, 2 euritos, 2 cartones, 5 billetes de 5 cartones, es que no tiene pérdida. Billete de 500 cartones, o bien por favor, levadlo para casa. Ya no hay billetes de 500, bueno, existe, pero ya no lo trae el banco. Ay, qué calorita, chico. Un ventilador podría ser un premio este segundo bingo. Podría ser. Estaría bien. O xurado está deliberando, e nos queda tempo. Significa que yo puxeron moi difícil. Así é. Bueno. Mira. Ves, rapaza gastadora, aprendei aquí. Hola, miña nena. Hola. Cantos anos ten? Como te chamas? Candela con 11 anos, venme aquí con 3 euritos. E de ser vos cutres. Traerá un responsable que non creo que viñera conducindo ela, Dixo eu. Candela está gastando 3 eurillos da súa paga no bingo e non metedes vos outros 2, me cachi na mano. Quen máis quere bingo? Por alá hai mans levantadas. Sarai. Mans levantadas. Sarai, si suspendemos as matemáticas, mellor non vender cartóns, vale? Mira, ese... Silvia, por aquí detrás. Que quería bingo, que quería cartón. Bingo, claro que queremos todos. Hai xente por aí detrás que quere cartóns. Por favor, que alguén se dirixa a penúltima fila, piden cartón. O persoal de verde. Retranqueiros, aquí, esas chiquillas, la última, penúltima fila. Paula, aí tes 2 rapaciñas, 3, están desexosas de comprar. E André? Sí. Está aí. André, vai regenerando o chico para outra volvilla. Veña, que Caliña vai o premio. Duplicamos.
volvemos locos. Vendemos uns poucos Tiramos la máis. casa por la ventana. Liña e bingo. Gastai unhos euriños máis e cantamos liña e bingo. Doble de posibilidades. Non queda ningún casi. Aproveitai. Bueno, Bingo solo, A presi dixo bingo solo, bingo solo. bingo solo en 3, bingo solo en 2, Dos. bingo solo en 1. Chapamos venta de boletos. André, arráncate co bingo. 17. 17. 1, 7. 67. 67, 6, 7. 46. 46. 4, 6. Como pode ser que xa estén roñando si son longo? 70. 70, 7, 0. 76. 76. 7, 6. 83. 83, 8, 3. 14. 14. 1, 4. 14. 41. 41, 4, 1. 40. 40. 4, 0. Veña que arriba están collendo carrerilla, 79. 79, 7, 9. 31. 31. 3, 1. 55. 55, 5, 5. 71. 71. 7, 1. Alá, arriba dalles a presa. Que terán os cartóns dos de arriba? 36, 3, 6. 39. 39. 3, 9. 37. 37, 3, 7. 12. 12. 1, 2. 9. 9, 9. 15. 15. 1, 5. 38. 38, 3, 8. 52. 52. 5, 2. 86. 86, 8, 6. 68. 68. 6, 8. 58. 58, 5, 8. 24. 24. 2, 4. 60. 60, 6, 0. 27. 27. 2, 7. 23. 23, 2, 3. 65. 65. 6, 5. 74. 74, 7, 4. Ha sido un poco 45. robot Emilio. 45. 4, 5. 63. 63, 6, 3. 16. 16. 1, 6. 25.
25, 2, 5. Si ainda non saliu. 53. 53, 5, 3. 21. 21, 2, 1. Miña non vai, que non compraste da boca. 43. 43, 4, 3. Como vades, chicas, ben? 84. 84, 8, 4. 26. 26, 2, 6. Esos que pedía, xo tu, A máquina de 44. 44, 4, 4. 8. 8, 8. Ali creo que intentan decir o número para que lle salga. 85. 85, 8, 5. Pasoulles co 26, pero non sei se os pasará de volta, 75. 75, 7, 5. 1, 1. 5. 5, 5. 35. 35, 3, 5. 47. 47, 4, 7. 11. 11, 1, 1. Se va acercando la cosa. 3. 3. O 3. Tendes o 3 por aí. Bien. 77. 77, 7, 7. 29. 29, 2, 9. 54. 54, 5, 4. Que non hai Livia. Non me trampulledes, Me pongo nerviosa. 90, 9, 0. Eu non tengo 90, un gran ano. Quanto se che buenísimo. 13, un 3. 66. 66, 6, 6. 22. 22, 2, 2. 81. 81, 8, 1. 6. 6, 6. 56. 56, 5, 6. 69. 69, 6, 9. 62. 62, 6, 2. 48. 48, 4, 8. 10. 10, 1, 0. 87. 87, 8, 7. Pero en silencio, hay nerviosismo. 73. 73, 7, 3. Queda 1, ahí queda 1. 78. 78, 7, 8. 57. 57, 5, 7. Paralízame. Vamos a comprobar por aquí. Vais subiendo como mirando los libros. Vais subiendo, amiga, vais subiendo. 5, 9, 10, 26, 29, 36, 40, 46, 52, 57, 68, 77, 79, 83 e 86.
Correcto. Comprobamos, aplauso grande para Irene. Irene vai a levar Un manto de bulideira. un manto de bulideira, por favor, enseña, Luce, ponte, que vai estar guapísima. Isto co baile dos domingos é maravilloso. Con baile Irene de Juafa, que non contaba Irene con salir de aquí con un manto así de chulo, Bravo, bravo. Vale. Veña, estamos que lo tiramos. O xurado está como aquel día anotando xa os números dos gañadores. Quedanos ainda 2 agasallos. Quedanos 2 agasallos e nos queremos levar para casa. Vamos a facer un bingo express. Bingo express implica que vamos a subir un poquito la velocidad, que eu vexo que estades moi aptos para ir resumindo números. E desta volta incluímos línea, vale? Línea. Premio en línea, premio bingo. Se non votaste, chao pescado, pechado voto popular. Entonces, atentos ahora sí que a sí. línea, atentos ao bingo, subimos un pouquinho a velocidade dos números, porque se non mordo xurado... Cerramos voto popular. Sí, avisei. Xa. Ale, aí acta es. La suerte está echada. Subimos un pouco a velocidade dos números. Vale. Tendes os vosos cartóns preparadiños? Sí, levantástelos para arriba? Sí. Queredes máis? Sí, eso. Vamos, ¿no? Arrancamos. Bueno, pois, listos ou non, alá vamos. André, dalle o play. Resetea. Aí vai. 68. Espera. Ahí está. Espera, que non lle baixamos 5 segundos. 35, 35. 68 e 35, 68 e 35, 52, 52. 87. 87, 87. 47. 47, 4, 7. 5. 5. 5. 5. 12, 1, 2. 73. 73, 73. 27. 27, 2, 7. 24. 24, 2, 4. 26. 26, 2, 6. 70. 70, 7, 0. 84. 84, 8, 4. 28. 28, 2, 8. 18. 18, 1, 8. 20. 20, 2, 0. 22. 22, 2, 2. 40. 40, 4, 0. 54. 54, 5, 4. 90. 90, 9, 0. 37. 37, 3, 7. Recordemos que tamén vale línea. Estamos 14, 1, 4. agardando a línea, estamos. 72. ¡Quieto! ¿Paramos? Paramos. ¿O da línea, por favor? ¿Dónde está o da línea? Madre mía, mija, pega un chico para acá. Entre que chejas y no chejas. Aplauso, aplauso grande.
movéndose polas escaleiras. Deixadme pasar a presunta gañadora da liña. A liña sería 24, 35, 54, 68 e 90. Correcto. Moi ben, pois temos a flamante gañadora desta liña. Garda, non vai a ser que saia bingo, como é o nombre. Aldara, vas a levar... E leva un zoco floreiro de ferro. Por favor, Aldara, amosa esta fantasía que vas levar tu prato a casa, que isto non cho ten calquera. Luce, luce por aí, que te envexen todos. Mira que cousa bonita, Ara, si tal, se tú crees que vas cantar o bingo, que te vais a visitar a vecina. Veña, seguimos, pois. Último número, o 72. Efectivamente, lembrade que saiu o 72 cando paralizamos, aí, quieto, temos o 72. E continuamos. Continuamos para bingo. Continuamos ata bingo. 45. 45, 4, 5. 80. 80, 8, 0. 7. 7, 7. 59. 59, 5, 9. 60. 60, 6, 0. 10. 10, 1, 0. 38. 38, 3, 8. 51. 51, 5, 1. 85. 85, 8, 5. 6. 6, 6. 63. 63, 6, 3. 81. 81, 8, 1. 15. 15, 1, 5. 11. 11, 1, 1. 77. 77, 7, 7. 79. 79, 7, 9. 13. 13, 1, 3. 39. 39, 3, 9. 78. 78, 7, 8. 61. 61, 6, 1. 25. 25, 2, 5. 76. 76, 7, 6. 71. 71, 7, 1. 74. 74, 7, 4. 88. 88, 8, 8. 67. 67, 6, 7. 31. 31, 3, 1. 49. 49, 4, 9. 65. 65, 6, 5. 43. 43, 4, 3. 2, 2. Bingo. 41.
E o agasallo son uns pendentes de Silvereira. Ai. Cinco, 18, 38, 59, 68, 2, 26, 35, 79, 11, 22, 49, 52 e 80. Muy bien. Correcto. Pois pasamos xa á entrega de premios. Que tal? Como foi? Cando volvemos. Bueno, pois non digades que non son boa, fixen os deberes, xa teño todos os nomes dos gañadores no meu poder. Agora só queda compartilos. Que vos parece? Empezamos, Presi, empezamos polo premio do voto popular. Pareceche ben? Veña. Entón, tras a constatación ante notario retranqueiril dos resultados, non sei, Andrés, se podes decirnos canta xente votou esta tarde nesta maravillosa aplicación formulario. 621 persoas, moi ben, moi ben. Notase que compartístedes nos grupos de WhatsApp, así me gusta. Vale. De volta, e como fixemos pola mañán, o agasallo que vai a levar este grupo, este premio do público, premio do voto popular, é unha ilustración co selo Artesanía de Galicia da parella de Irmás Twins Fashion, que teñen o seu obradoiro en Milladoiro, que é unha auténtica gozada, despois se podedes botarlle un ollo de preto. E o premio... entrega premio Gustavo Nieto, edil de Obras do Concello de Ames. Telo, Gustavo, estás listo? Perfecto. E o premio é para La Triqueira, da Asociación Cultural Folclórica Filareiro. E continuamos polo accésito ao premio Bestiario. Eu xa vos lo contei pola mañán, pero como sei que hai xente nova pola tarde, mirade que maravillosas dúas bonecas nos quedan, deseños exclusivos, únicos, diferentes. Isma, escolla que a ti máis che guste, a que máis rabia che dé para dala agora, vale? Veña. Este premio será entregado por Pablo Pardo. Pablo? No. Díxeme que o quería entregar él. No, Pablo, tú estás exigente. Non te pelexes con Isma, que xa ten a súa boneca escollida. Bueno. Es que de verdad, chicos, en el circo me crecen los enanos. No puedo más. Ajá, Dai. Tú tes o teu. E o grupo? No, deixa, que lle vou dar a lata. Obra deste señor, este que agora se me quere boicotear. Este señor, que as súas manciñas e con esta cabeciña que ten, fixo esa absoluta maravilla. Non vayades pensar que é roupa comprada, isto non cho venden no Zara, Isto está feito a base de retais. Se non me equivoco, unha das da mañá tiña ata, como se chama isto, do bordado ao aire? Isto dice así, eso. Estas cousiñas maravillosas que valoramos nos nosos traxes e que temos agora en miniatura, maravillosas. E agora sí, xa vamos co premio. O grupo gañador Grupo B da Asociación Cultural Rosalía de Castro de Caseira. Imos agora co terceiro premio, dotado cun trofeo
entrega o premio Uxía García, edil de Servizos Sociais do Concello de Ames. Que é o premio, Uxía? Sen o premio, como vamos a decir o nombre? Telo listo xa. E o gañador é... Charaviscas, da Asociación Cultural Chacarandaiña. E pasamos ao segundo premio, dotado de trofeo e 150 euros, galardón patrocinado por Casa Estela, Casa de Comidas Ben Sabedeiras, animádevos. Entrega premio Alba Faro Barros, membro do xurado, e o grupo gañador é... Escola de Pandeireta Peix de Os, da Asociación Cultural Peix de Os. E imos xa ao primeiro premio da categoría A, dotado de trofeo e 300 euros. Será entregado por Manu Villar en representación de Juguetos. Quen patrocina este premio? E para o grupo Macacos de... Bravo. Que pasou, jefa? Todo bien, correcto, correcto. Bravo para todos os participantes desta categoría que deixamos en un ladiño. Enhoraboa a todos, eu creo que forte aplauso levarán premio, non? Bueno, rematamos esta sesión de tarde cos premios da categoría C. Comezamos por accésito ou premio a bestiario. Entrega, ahora sí, Pablo Pardo, membro da directiva da Asociación Cultural Retranqueiros. E o grupo gañador do mesmo é... Ferriñas Bravas, da Asociación Cultural Concerta ao Fioeiro. Dios mío, que perdeu o caldeiro. Pasamos agora ao terceiro premio desta categoría, dotado de trofeo e 250 euros. Entrega Uxía García, edil de Servizos Sociais do Concello de Ames. Son eu ou está se vendo a voz? E o gañador é... Pandereteiras da Asociación Cultural Rosalía de Castro de Cacheira. Imos xa co segundo premio, patrocinado por Casa da Cultura do Milladoiro, dotado de trofeo e 500 euros. Entrega o premio Xisco Feijóo, membro do xurado. Xisco. Hola, Susana, perdón, non te vira, non sabía que estabas aquí, discúlpame. Me va usted a perdonar.
Pero está Susana maravillosa. Perdón, Chisco, saquei o premio. Lo siento. É que non dirás Susana. Vamos, non, déjanchete. Perfecto. 2 por 1, isto os premiados levan todo. E o gañador, Lina e Lola, da Asociación Cultural Centros. Vale. Cal queda? E por aí o noso. Serán videntes ou non? Bueno, pois queda o premio gordo, o premio grande. O premio dos 1000 euros. A verdade é que se me vai a voz. Eu quero por moito e eu dou-no todo, por iso estou perdendo a voz. Pero eu traballo coa miña voz e mañá os meus xefes van me canear. Está, xefa. Bueno, pois, para rematar esta xornada oficialmente, temos xa o nome do grupo gañador deste primeiro premio da categoría C, dotado de trofeo e 1000 euros. Entrega Silvia Martínez, presidenta da Asociación Cultural Retranqueiro. E o gañador é... Redobre, por favor... ¡Tarambainas! ¡La Asociación Cultural Tarambaina! Parabéns de novo, por suposto, a todos os grupos participantes, porque sen vos isto non sería posible. Sodes moi grandes, levedes premio ou non. De novo, damos as grazas, e aproveito que ainda estades aquí sentados, a todos os nosos patrocinadores que o fixeron posible. Lembrámonos así super rápido. Centro de Saúde Dental Rueiro, A Ratiña Golosa, MGM Edificación de Infraestructuras, Street Garden New Concept Art, Juguetos, Casa Estela, Noval Xestión Inmobiliaria, Axegas, Solía Xeral Galega, Maril Música, Eferro, Decotío, Bulideira, Xosé Tuñas, Taller Artesán de Percusión, Obradoiro Seoane, Silvereira, Twins Fashion, Fiesta Colombina, Casa da Cultura do Milladoiro, Mesón de Noé, Rincón Escarlata, Cafetería Ventos, Alfredo Amigos Santas Marinas, arquitecto técnico e, por suposto, o Concello de Ames. Grazas a Bedel da Casa da Cultura de Bertamiráns, que nos trata sempre de maravilla, e, por suposto, grazas a toda a familia de Tranqueiros polo seu esforzo en sacar isto adiante. E o máis importante, grazas tamén a todos e todas vostedes que compartiron este video xe con nós, que aplaudiron a cada un dos grupos participantes e que agardo pasaron un bo día. Bueno, aí, xa cá. E ainda que case rematamos, quedenos unha última cousa por dicir. Así é, porque despois de todo o traballo realizado e de como foi o día de hoxe, estamos moi felices de poder anunciar que xa temos pechada a cuarta edición deste concurso de cante e percusión tradicional da Asociación Cultural de Tranqueiros de Ames, que terá lugar o vindeiro ano 2025. Cando, Martín? 2027. Ai, perdón. Ainda vivo no ano pasado, desculpade, isto en xuño pásaseme. Pois será o último domingo de abril, como xa ven sendo o costume, dicir, a 26 de abril do 2026. Bueno, pois 26 de abril de 2026, anótenos xa nas súas axendas, garden nosa data e como sabemos aquí, vémonos nun ano.